Máxima preocupación no concello de Pontevedra pola seca que está a afectar o Lérez. O río atópase xa por debaixo do seu caudal ecolóxico. Por iso, dende o goberno local instan a Xunta que ordene a Ence que deixe de captar auga do Lérez para poder garantir o abastecemento á poboación. Que tal? Moi boa noite. De seguido ampliamos esta información. Antes titulares. Este mediodía ardeu un vehículo cando circulaba pola autovía do Salnés. Os ocupantes puideron abandonalo polo seu propio pé e non houbo que lamentar danos persoais. A Xunta vende a autorizar o proxecto para a construción dunha planta de valorización e almacenamento de residuos en Rianxo. A nave levantarase nunha parcela do Parque Empresarial de Té. A Basílica de Santa María Maior en Pontevedra xa loce unha fachada renovada. Os traballos foron inaugurados esta mañá dando por rematada a primeira fase da restauración do templo. A campaña Non esquezas doar antes de veranear da Axencia de Doazón de Órganos e Sangue estivo hoxe en Sanxenxo. Buscan sensibilizar a cidadanía da importancia da doazón tamén durante o verán para manter o labor asistencial dos hospitais galegos. Chega a Ribeira unha nova edición do Festival Salsa na Rúa. A actividade organizada pola Asociación Aveira e El Tomasón terá lugar os días 29 e 30 deste mes de agosto. Estamos nas novas do día. Comezamos. Imaxes impactantes e desoladoras que nos chegan a nos dende Ourense, provincia azoutada estes días polos lumes forestais. As imaxes foron gravadas por efectivos dos parques de bombeiros de Ribeira e Boiro, que participan estes días dentro do Consorcio Provincial de Bombeiros da Coruña como voluntarios nas zonas de Verín e Monterrei, colaborando nas tarefas de extinción. A través delas podemos ver a magnitude do suceso e como se está a vivir a situación das peores que se lembran dos últimos anos, con aldeas desaloxadas, coches e casas queimados e xa máis de 20.000 hectáreas de superficie arrasadas. Dende aquí, desexarlle moita sorte e ánimo no seu difícil traballo que está complicando nas últimas horas, debido especialmente ás altas temperaturas e á forte intensidade do vento. 5 días despois do seu inicio dase por extinguido o lume que arrasou coa nave de Impex Europa en Rubiáns, no concello de Vilagarcía. Tras recibir o visto bo dos efectivos de emerxencias e de bombeiros, a última hora de onte puideron regresar ás súas vivendas os veciños das dúas casas máis próximas ás instalacións que permanecían desaloxadas dende o sábado. Eles foron os últimos en volver da vintena de veciños que tiveron que abandonar as súas vivendas na fin de semana pola elevada temperatura e o denso fume que provocou o incendio. Un vehículo ardeu este mediodía na autovía do Salnés, preto da saída cara Mosteiro, no concello de Meis. Ao redor das 12 da mañá iniciouse o lume nun coche cando estaba circulando. Así as cousas, o condutor puido aparcalo na beiravía antes de que se avivaran as lapas. Os ocupantes puideron abandonalo polo seu propio pé, polo que non hai que lamentar danos persoais. Ata o punto desprazáronse efectivos de emerxencias para controlar o incendio, xa que chegou a afectar a zona de monte máis próxima. Unha semana máis, como a cada xoves, nova concentración da Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza ás portas do Centro de Saúde de Ribeira. Na movilización desta mañá participaron máis de medio cento de veciños que reclaman a cobertura total das prazas de médico neste ambulatorio. Máis de medio cento de veciños volvían a concentrarse como cada xoves da semana na concentración convocada pola Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza, ás portas do Centro de Saúde de Ribeira. Lonxe de resignarse, seguen en pé na súa loita, reivindicando a cobertura total das prazas de médico neste ambulatorio. A situación xa comeza a ser insostible e a lista de agarda para conseguir unha cita médica debido ao déficit de facultativos supera xa os 15 días. A situación tal e como está é inviable tanto para o personal sanitario como para os enfermos. E o que non pode ser é que a Seguridade Social cada vez máis cara e non temos os dereitos que tiñamos fai uns anos.
temos cada vez menos. Solo é pagar. E para onde van esos cartos? Para que termine a xente pagando seguridade, si, os médicos privados. Pagaos quen pode. Ti ora tes un fillo enfermo e tes que ir por privado. Non. Teremos que loitar porque senón que seguridade e que futuro lle toca aos que nos veñen detrás. Non, hai que pensar nos que veñen detrás e loitar e cambiar isto como sea. Porque aquí vimos pedir cita para un médico e darnos para dentro de un mes, máis ou menos. E se vamos para o Barbanza xa non lle digo nada. Moito, que lle vou a dicir, moito falar, pero nada facer. Isto é unha sinvergüencería o que está facendo a Xunta, que non hai médicos. Eu chamáronme a primeiros de junio, que tiña consulta, e chamame de Santiago que non teño médico, que non teño consulta. E isto non hai dereito, porque nós, aunque somos pensionistas, tamén estamos pagando, estamos cotizando pouco ou que sea á Seguridade Social. E non temos médicos, que isto é unha sinvergüencería. Pero eles sí, eles pasalle calquera cousa e van correndo e xa está. E queren privatizar a sanidade. A onde vamos a ir? Din que continuarán coa súa cruzada contra a Consellería, co fin de garantir un servizo que consideran vital e necesario, facendo ademais unha chamada ao resto da veciñanza a sumarse á súa loita, xa que, segundo eles, o que reivindican é polo ben de todos. O Concello de Pontevedra insta a Xunta a que ordene a Ence que deixe de captar auga do Lérez. O Goberno local advirte que o río se atopa por debaixo do seu caudal ecolóxico. Por iso reclama esta medida para poder garantir o abastecemento á poboación. Mais aínda cando non está previsto que chova nos vindeiros días. Segundo os datos achegados hoxe polo Concello, o caudal ecolóxico sitúase nos 1,52 metros cúbicos por segundo. Onte a media quedou en 1,48. Unha situación que consideran especialmente grave, tendo en conta a tendencia e a predición meteorolóxica a curto e medio prazo. A Xunta de Galicia vende a autorizar o proxecto para a construción dunha planta de valorización e almacenamento de residuos en Rianxo, concretamente nunha parcela do Parque Empresarial de Té. Segundo se recolle no informe de impacto ambiental emitido pola Consellería de Medio Ambiente e xa publicado no Diario Oficial de Galicia, non terá efectos adversos significativos sobre o medio ambiente. A instalación localizarase nunha parcela cunha superficie de preto dos 5.000 metros cadrados. O proxecto prevé unha construción de algo máis de 1.700 metros cadrados, distribuídos nunha nave principal e dúas edificacións anexas, que serán empregadas unha como almacén e outra para trituración de plásticos. Nesta última tamén se desenvolverán as operacións de recollida, tratamento, rexeneración e eliminación dos residuos. A Basílica de Santa María Maior en Pontevedra xa loce unha fachada renovada. Os traballos foron inaugurados esta mañá dando por rematada a primeira fase da restauración do templo pontevedrés. Desta volta a intervención centrouse fundamentalmente na fachada oeste, a principal. Así debemos entender este templo, como un edificio dedicado al culto, como un espacio para la asamblea y el encuentro con Dios y con los demás. Desde nuestra comunidad parroquial se hace el esfuerzo de abrirlo todos los días del año, mañana y tarde, gracias a voluntarios que lo cuidan con cariño. Hoxe, a Basílica de Santa María a Maior reafírmase como a perla do arte galego. Perla do arte galego que foi definida así polo noso historiador e escritor López Ferreiro. Unha xoia do noso patrimonio que, por suposto, imos a seguir impulsando para disfrute de pontevedreses e de pontevedresas, pero tamén de todos os visitantes que le temos ao longo da nosa xeografía. Orgullo de todos os pontevedreses por a recuperación deste patrimonio, que eu realmente quero agradecer expresamente a Xunta de Galicia e a todas as institucións, e quero, para rematar, decir que sempre contamos co apoio dos veciños de Santa María para negociar, para falar, para promover obras, porque
a recuperación e o mantimento e a posta en valor de un monumento que ademais é, se non o máis visitado, dos máis visitados da cidade de Pontevedra, é cousa de todos, por un lado, e necesita actuacións, se non é todos os anos, de unha forma absolutamente regular. Os traballos consistiron na limpeza da fachada oeste, pero tamén se realizou un tratamento de conservación pétrea da crestería da zona superior, retirando o cemento e substituindo esas pezas por outras de canteiría de granito. Ademais, traballouse na consolidación das pezas e colocáronse pastillas de feromonas e redes de protección nalgúnas esculturas e relevos para evitar o acceso das aves. A obra foi financiada pola Xunta de Galicia cun orzamento de 560.000 euros. Súmase a outras actuacións realizadas na Basílica, como foron os traballos de mellora e rehabilitación nos anos 2020 e 2021, acadando así un investimento total de máis de 800.000 euros. Pola súa banda, o Concello de Pontevedra renovará a iluminación exterior do templo nos vindeiros meses, reforzando a luz sobre a fachada restaurada coa incorporación de luces LED. Recordemos que a Basílica de Santa María a Maior é ben de interese cultural dende o ano 1931. Voltamos de contado, non marchen. Portos de Galicia confirma que levará a cabo a renovación do firme na fronte portuaria do Freixo. A nova foille comunicada ao propio alcalde Fran Calo por o presidente do ente autonómico José Antonio Álvarez durante un encontro de traballo mantido en Santiago, o que acudiu o rexedor para interesarse pola situación deste porto. Na reunión tamén se trataron outros asuntos referidos á mellora das infraestructuras portuarias do municipio. Un deles a actual concesión do centro náutico. O presidente de Portos comprometeuse a estudar a situación, xa que será a administración local a que teña que asumir esta concesión co fin de poder xestionar directamente a escola de vela, pero que contará coa colaboración do propio organismo dependente da Consellería do Mar. O Concello de Ribeira vende a executar varias actuacións na avenida de Ferrol e na Rúa Lepanto, coas que busca o reforzo da seguridade viaria. Ademais de mellorar a sinalización previa dos pasos de peóns mediante reductores de velocidade, tamén se procedeu ao marcado dobre da liña separadora entre os dous carrís da calzada, incluindo elementos reflectores. Segundo informaron fontes municipais, con estas medidas preténdese dar resposta ás demandas da propia veciñanza das zonas nas que se actuou, que en máis dunha ocasión lle trasladaron ao Concello a súa preocupación pola velocidade de paso dos vehículos e o risco que isto supoñía para a seguridade viaria. Estas novas intervencións veñen a sumarse a outras xa executadas no centro urbano, como a mellora da seguridade viaria na Rúa Romero Ortiz e na Avenida da Coruña, así como tamén nas prazas do Centenario e do Concello ou na Rúa Otero Pedrallo. Seguimos con obras. O Concello de Lousame ten previsto mellorar a pista polideportiva do Sanguiñal na parroquia de Tállara. A actuación, que xa foi adxudicada, comezará nas próximas semanas. A intervención comprenderá a reposición de parte da cuberta que se desprendeu durante os temporais do pasado inverno e aproveitarase tamén para acondicionar as instalacións e os seus accesos, para poñelas a disposición da veciñanza nas mellores condicións posibles. As obras contan cun orzamento de preto dos 50.000 euros. Non esquezas doar antes de veranear é o nome da campaña da Axencia de Doazón de Órganos e Sangue que hoxe se chegou ata Sanxenxo. A iniciativa busca sensibilizar a cidadanía da importancia da doazón de sangue tamén durante o verán. Un xesto solidario fundamental para garantir as reservas que precisa o Servizo Galego de Saúde. O que pedimos é que a xente teña en conta que no verán os nosos doentes non marchan de vacacións e que, polo tanto, todos os días do ano precisamos de máis de 400 doazóns para dar resposta
as necesidades que teñen os nosos hospitais. Por lo tanto, trátase de sensibilizar, de dar visibilidade a este xesto tan generoso e invitar a todas aquelas persoas que forman parte do Concello e as que están tamén neste intre de vacacións para que se cheguen a nós. Poñémolo moi fácil, como podedes ver, son 15 minutiños e con unha soa doazón podes axudar ata 3 persoas. A sangue é necesaria para todos nós, vale? Estemos enfermos, eu creo que debemos de colaborar todos. En este caso Sanxenxo, que multiplica a poboación por 6 neste mes de agosto. Por lo tanto, que queremos é que esas persoas que veñen aquí a pasar un día de descanso, que colaboren tamén con aquelas persoas que neste momento necesitan, aumentar o banco de sangue. A importancia que todas as persoas, que todos os cidadáns seamos solidarios e podamos donar sangre, porque todos precisamos neste caso da asistencia sanitaria. Cando vamos a un hospital, a un centro de saúde, pois obviamente a sangue que aí se nos transfide, pois ten que salir de algún sitio, co cual facemos un chamamento, máis importante facer un chamamento a que tanto os veciños de Sanxenxo como do conxunto do Salnés e tamén os visitantes e os turistas que están estes días por aquí, pois se contribuyan con un xesto moi sencillo, que é doar sangre. A Axencia Galega de Doazón de Órganos e Sangue informa de que as reservas dos grupos sanguíneos A positivo, A negativo e cero positivo están baixas e anima a doar a toda a cidadanía. Non esquezas doar antes de veranear, desenvolvese en 220 concellos galegos e forma parte da campaña especial de doazón de sangue do verán, un período especialmente sensible, xa que estas datas estivais presentan dificultades engadidas para manter estable o volume de doazóns de sangue necesarias para levar a cabo o intenso labor asistencial dos hospitais galegos. A Axencia de Doazón de Órganos e Sangue lembra que todos os días son precisas máis de 400 doazóns de sangue e en verán, debido á deslocalización dos doantes habituais por mor das vacacións, é preciso reforzar o chamamento á solidariedade. No pasado ano, Sanxenxo acadou unha cifra de 852 doazóns, polo que a Axencia traslada a toda a veciñanza deste concello o recoñecemento pola súa colaboración e xenerosidade. Ademais, esta cifra supuxo a obtención dunha taxa anual de 48 doazóns por cada 1000 habitantes, incrementándose 10 puntos respecto do 2023. Chega a Ribeira unha nova edición do Festival Salsa na Rúa. A actividade organizada pola Asociación Cultural e Recreativa A Beira e a Escola El Tomasón terá lugar os días 29 e 30 deste mes de agosto. A cita reunirá máis de 130 bailaríns. Ribeira prepárase un verán máis para acoller o Festival Salsa na Rúa, organizado pola Asociación Cultural e Recreativa A Beira e a Escola El Tomasón. Será os días 29 e 30 deste mes de agosto e desenvolverase na Rúa Alcalá Galiano e no Malecón. A cita reunirá máis de 130 bailaríns, algúns deles de renome, chegados dende diferentes puntos da xeografía nacional, aínda que haberá tamén representación de República Dominicana, Nicaragua e mesmo Senegal. Va a estar Pablo López, que es campeón de República Dominicana en bachata urbana. Van a estar los que participaron de nuestra escuela en el último campeonato de Celarova, los que fueron al H también. Van a estar también Johnny de Nicaragua, se me olvidó mencionar Nicaragua también. Johnny, que además de ser el DJ, es el campeón de bachata sensual en su país y tiene una escuela en Arteixo que va a venirnos también con nosotros aquí. Es todo, esperemos que disfruten esto. Y vamos a traer de África a Mónica Buján, de Senegal, específicamente, que va a ser una disciplina muy buena, que é la kizomba. Dende o Concello, que colabora coa iniciativa, que cumpre ademais o seu 15 aniversario, destacaron a importancia deste tipo de actividades.
convidar a todos e a todas que veñades, porque é pois un espectáculo merecedor de ser visto e ademais de ver pois ese talento, ese arte, pois penso que a xente desfruta moitísimo, non? Con eses traxes, con eses movimentos e esas coreografías tan complicadas. Ademais, ven xente de diferentes países e de diferentes escolas de baile galegas, co cal non teño máis que darlle os parabéns outra vez á asociación, en especial a Orlando, por organizar esta actividade, este evento, que xa ten a súa relevancia e importancia en Ribeira. Dende a organización convidan a todos a asistir aos diferentes shows, totalmente gratuitos, agradecendo tamén a colaboración do Concello, que fai posible a realización do festival. Ribeira contará un verán máis coa feira Gastromar, que organiza a Asociación de Empresarios da localidade, que chega este ano a súa cuarta edición. A cita gastronómica de degustación de produtos do mar terá lugar os días 22, 23 e 24 de agosto na Praza de España. Entre as novidades que poderán degustarse este ano na feira estarán as hamburguesas de Lirio. Tamén haberá unha degustación gratuita de peixe espada, xunto a outros peixes e mariscos, como é o caso do propio Lirio, a sardiña, o mexillón ou as navallas, entre outros, preparados en diferentes elaboracións. A fronte dos fogóns volverá a estar un ano máis o chef Xavi Fernández de Eventos Chicolino. Colaborando na organización de Gastromar estarán tamén as confrarías de pescadores de Ribeira e de Aguiño e a cooperativa Santa Uxía. A cita contará tamén co apoio da Xunta de Galicia, a Deputación da Coruña e o propio Concello ribeirense. Nova cita co fútbol este domingo en Ribadumia. O Club Deportivo Ribadumia organiza xunto co Concello a 33ª edición do Trofeo Concello de Ribadumia, un torneo triangular que se celebrará ás 7:30 da tarde no campo da Senra e que frontará a 3 conxuntos do municipio: o Club Deportivo Ribadumia, o Umia Club de Fútbol e o Sisán Club de Fútbol. Sirve para que o Concello de Ribadumia ten unha aposta importante polo deporte e segundo que os equipos do Concello de Ribadumia pois de alguma maneira que poidan competir entre sí e ao mesmo tempo tamén esa posta a punto que son as pretemporadas e ao final o que buscamos é poñer en valor o deporte cos equipos de Ribadumia e sobre todo pois bueno, que se practique deporte, que sea unha xornada de convivencia entre todos os veciños deste Concello, entre todos os deportistas deste Concello e tamén entre todas as persoas que de alguma maneira pois sobre todo as empresas privadas que axudan ás distintas entidades deportivas a que fagan deporte. Ata aquí chegou o noso repaso da actualidade. Quedan coa información do sector vitivinícola da man de Orixe e Calidade. As novas do día volve o vindeiro luns. Que pasen unha feliz ponte.